unos segundos fijo para que enfoque. Ese está. A ver si enfoca. Ten que enfocar fijo en algo. Un momento, non se gafas. Vamos a abrir. Canto te cargando pola cama? Canto? Se cargando pola cama. Canto me cargar? 29 euros. No, pero sobre unha. Meu padrinho ten unha que valeu máis. Que meu padrinho ten unha que valeu máis. Comprou yo un chino tamén. Comprei un chino. Eu comprei na España. Eu comprei na España. Está guapa, Nos chinos. Pero canto vale? Pero esta comprou por internet. Ah. É desas de auga. Que podes... Ah, xa. É Esos son máis caros, claro. Pero o que non me interesa é que sea moi grande. Vas petando nas polas con ela, outro día petei unha pola e perdeu o sonido. Despois volví a coller, non é? Pero no momento de impacto quedou sin sonido. Fala de ben que estou gravando. Fala de ben que estou gravando. Pues espera. Hai unha que se pon aquí. Aquí. Esa é a que te digo yo. Tamén se pode poner. Son redondas. Sí, e tamén se pode poner... Pero esas valen máis, xa. Esos mínimos 70-80 euros, non sei. E despois en internet, estas cámaras, bueno... É que esta cámara... De 50 para arriba, tú. Sí. Menos de 50 non as encontraba. Se encontrei esta página por 29 con gastos de envío, o sea, posta aquí. A cámara vale 24. Más 5 euros de gastos de envío. Méteme isto por aí. Que mete aquí, ó. Das justas. Porque que furado que non cae. Para que checar? Canchas gafas. Dejaste no pendiente. Na mochila. No pendiente. Non te vou poñer eu. Non che vou poñer eu. Por detrás, poño. Por de fora, mete para baixo, por aí. En grasa. Métela hasta el fondo. Bótalle va a ser un pouco. Ai. Que despois vou no colgar no Facebook, eh? Esta tamén vai salir no Facebook. Verás. Oiche. Pola tarde pos no Facebook o meu nombre, Moisés Teijeiro. Xa estará colgado. Era yo o altavoz tal. Que o vou colgar hoxe. Verás como sobre teu sogro correndo, a ver que pasou aí. Cando chega a casa xa o colgo. Óxido nitroso. Bueno, ahora a cañón, para abaixo. Ahora te de abaixo hasta Ferreira. Pero hai canos de agua, Hai canos de agua. Están seco, pero hai que ter cuidado con eles. Que pasou aí, Xariño? Veña, ven, non caeu.
punxos pasando todos, pero non teñen collido. Buah, un buen xeito. Coche! Se baixas tanto, se baixas tanto quen te grava. Baixamos a top. Non hai quen te siga. Claro. Ah, non te gravo. Pero pensei que viña Sergio. Si, viña, non veche que viña eu. Desencadenou sempre para fora, dejarando para fora. Que tal? Quedoume trancada ali. Sergio pasou. Rápido. Casi as dos fechaba e vas moi longe. Ves al picado pola cara. Hai que ter cuidado. Ai, si, no, claro. Un cacho que viaba. Home, si, enganchas algún rodeiriño destes. Que hai algúns así levantados, así, feitos levantados de pasar as rodas, está duro. Era peor cando baixábamos en Mollao, mi madre. Sitio de sacar a madeira, baixábamos por aí a toda a pastilla. Bueno, tanto como agora non, Todo hai que dicirlo. Este é o teu cruce. É o meu anterior. O meu anterior. Na vila, toca a vila. Acórdate do 5 co círculo e a flecha que está aí na curva. Sí, é que eu non entendo porque hai que separar do grupo. O que? Que cada vez que te toca un cruce, empezas a dar pedal e pasas de diante. Claro. Que o turista non anda tanto. Ai, pois eu vou pasar xillante, Claro. que os atallos non os conozco. Ti vas co grupo, joder. E cando Adiantaste. te chega cando te falta un pouco po tempo, Adiantaste deles. adiante deles a punto. É que punto. Non fai falta botar aquí media hora antes. No. Entón eu, de carretera de Ferreira, Baixas por aquí. baixo por aquí é o primeiro. Joder, claro. Arriba vou estar eu xa. Que veña a modo. Xa se foi. Ai, no. Pois que veña a modo, que cojones. Que non ten preferencia. Agora parades aí os dous. Agora quen cea dos dous? Ou hai hostias? Non sería o primeiro caso. Vale, pues non é ben claro. Esta carretera de Ferreira, joder, aí viras á izquierda e xa das ao cruce. Non ten perda ninguna. Está a modo, chaval. Está a modo, non le des prisa. Ei, Cago en diola. Sergio, non vale escaquearse. Parámoslo aquí máis abaixo. Sí, sigue. Vete, vete. Parámoslo ali no fondo. Na sombra. Ai. Tens que enseñar a poñer o pulsómetro. O teu non vai funcionar. O pulsómetro non vai funcionar. Vai si o pulsómetro sí, pero as calorías. Para. Un, dos. Ai, mira que... Eh. 28 grados. 28 grados, ¿no? A la sombra. ¿Qué tal? ¿Estás preparado para...? Para cicloturista. Paula quiere entrenar. Claro. Vamos tempo sin entrenar. Poquinho, pouco. Por lo que o día hoxe... Se non é o mellor día. Sí, hoxe sí, joder. Sí, non? Para empezar de golpe. É costar o pico de Ferreira. Cago en Dios. Vamos para casa. Vamos torneio, paseo fluvial. A ver, paso uns kilometriños calquer día. Paso que hai tempo que non vimos. Claro. Antes viñamos sempre, pero... Co colegio e tal, agora empezamos outra vez. Agora hai vacacións. Para coller forma, pasa que xa non sabía, si andar en cabalo,
Tío, nos para facer todo, tío. Más sano é Ah, andar en bicicleta, Sí. Que non no cabalo. Sí, porque queimas energías. Claro. Moi bien. Facemos unha parada, outro só para... Que facer? Non, hoxe pouca cosa. No, hoxe nada, hoxe íamos subir ao Pico de Ferreira para nos filhos. Temos que cortar a mediodía. Estivemos mirando, vamos a Para cortar a cicloturista. A cicloturista a cortar os cruces, todo iso. Fomos ver onde temos que cortar cada un. Temos aí fixemos aí un club. Aquí estou ben. Se falta falar contigo a ver se... A ver se botes unha má ou... Se pode, sí. Entonces... Fomos mirar os cruces e depois fomos fazer unha... Subimos á fábrica da madeira, tu por lá arriba, Por raña. e viñamos aquí por Pielas, deixamos aquí un descenso que hai aquí e vamos. Pola beira do río. Eu non parei. Estou grabando, ainda non parei.